Moi boas tardes a todos e a todas e benvidos a este querido Parque do Pasatempo para celebrar o 30º Festival do Día de Galicia, pero que hoxe ven cargado de emoción para homenaxear a directora da EMUF e do Grupo Azougue, a nosa querida Elena Díaz, con motivo da súa xubilación despois de 40 anos ao servicio do folclore en Galicia. Sorpresa para ela, pero non para todas e todos nós, que levamos meses argallando este momento tan especial e que tanto mereces. Unha homenaxe moi sentida por estes 40 anos poñendo a Betanzos no mapa do folclore galego. Pois sí, semanas de traballo, de propostas, de debate, de organización e de reencontros. Porque se algo nos une ás xeracións actuais da EMUF e o Grupo Azougue e ás xeracións pasadas é o respeto, a admiración e o cariño que sentimos por Elena. Porque formar parte da Escola Municipal de Folclore de Betanzos sempre foi máis alá de ir 2 ou 3 días á semana a ensaiar e vestirnos algún fin de semana para bailar ou tocar. Son moitas horas compartidas, moita implicación das familias, moita plancha e almidón, moitas renuncias a outras actividades e, en definitiva, moito compromiso. E se alguén é sinónimo de implicación, dedicación e compromiso, esa eres ti, Elena. E iso contáxase. Iso nos contaxaches a todos e a todas as que estamos aquí hoxe, pero tamén a tantas e a tantos que non poden estar moi ao seu pesar. Falamos en nome de todas e todos eles cando dicimos grazas por tanto, Elena. Falando de familias, ben por sangue, ben por elección, non podíamos empezar esta homenaxe de outro xeito. No grupo de músicos que acabamos de escoitar hai un pouco de ambos casos. Fernando e Madelena foi testemunha desde primeiros pasos nesta escola. Belén e Pedro chegarían moito despois. Eles son un exemplo do que dicíamos ao comezo, nin xeracións, nin etapas, todos aquí, todos a unha, para celebrar contigo esta merecida xubilación. Pero comencemos polo principio. Alá polo ano 1986, o Concello encargoulle a Elena dar clases de baile galego, especificou ela, e aceptaron yo. Pouco a pouco, ano a ano, as inscripcións ian medrando e pronto tomou forma. Aquelo empezaba a parecerse a un grupo, aínda que non había refaixos, nin zocas, nin dengues nin mantóns. Bailábamos cunha saia de tabuas azul, unha camisa branca e o pelo recollido nunha coleta. Os máis novos non vivistes estes tempos, pero os que xa contamos canas temos na casa fotos bailando no campo que necesitan desta explicación cando as mostramos, porque, salvo pola gaita e o tambor, aquel look podía pertencer a calquera outra disciplina de baile. Efectivamente, algúns chegamos xa en tempos onde a riqueza e a variedade de prendas é tal que en cada baile podemos lucir combinacións distintas, pero ben sabemos que non sempre foi así. Sabemos que se hoxe disfrutamos dunha das coleccións de roupa tradicional máis rica de Galicia é por esa entrega e dedicación da que falábamos, que fixo a súa marxa, e quen a segue a consegue. Pero antes de chegar aí, moitos anos antes, houve unha transición. A saia azul e as Victoria brancas deron paso aos primeiros refaixos vermellos, as primeiras puntillas e lazos nas camisas, e os primeiros dengues e mandís. Todo isto confeccionado por costureiras elexidas polas familias que dixeron sí e con moito esforzo mercaron as telas e os abalorios e crearon os primeiros traxes regionais propios que tivemos os alumnos da escola. Non hai mellor forma de lembrar aquela etapa que volvendo a bailar a peza coa que estreastes aquelas xoias xa de colección. Con todas e todos vos, Muñeira Montañés.
Esta muiñeira trasládanos a cando as actuacións pasaron a ser cada vez máis veces ao ano, de bailar únicamente na clausura do curso, a ter o noso momento nas festas de agosto, nas desaparecidas festas do Viño, da Condesa ou na recentemente recuperada Octava da Ribeira. De aí a bailar noutras datas especiais dos concellos da comarca e así ata que chegaron os primeiros concursos. Éramos todo nervios e ilusión, pero non por poder gañar ou perder, que se gañaba. Todo tiña e teñen algo especial, porque os premios son o de menos, o demais sempre é o plan. E ir xuntos, os cánticos de autobús, os mocatas á sombra, a leira entre bailes, axudar uns aos outros, a xortar unha cinta, unha enagua, un mantón. E iso tamén é todo mérito de Elena. Ela inculcounos esas saídas como un momento de disfrute total, de convivencia, de festa, de moita festa. Imos dar paso agora á panderetada de Baldaio. Peza unha parte de muñeira e outra de maneo. Un ritmo característico da comarca de Bergantiños, na Costa da Morte.
encima de 9 meses, o de coidarse e parar, debíalle parecer secundario. Tanto que unha tarde, ali polo ano 1992, comezou a notar as contraccións, pero seguiu tocando a pandeireta na clase. Sóbrame tempo, dicíanos. Contaba os minutos entre unha e outra, tan tranquila, mentre nós, na máis que pensábamos en mandala para o hospital. Se pola túa nai fose, Jacobo, nacías no Polideportivo Municipal. Ao final impuxos a cordura, Elena marchou das clases e Jacobo naceu no Polideportivo. Non naceu no Polideportivo, naceu onde lle tocaba no hospital. Imos dar paso de seguido ás nogais, unha peza recollida nos Ancares e que se caracteriza principalmente por ser bailada en ronda. Un momento,
escola seguía medrando casi por inercia, case sen darnos conta dos grandes avances en moi pouco tempo. Elena facía moito, facía todo, pero ensinar a tanta xente de idades tan distintas empezou a ser imposible. Facían falta reforzos, novas e novos profesores especializados nas distintas modalidades de baile, cante, música e percusión. E así chegaron persoas que deixaron moita pegada, que xa forman parte da nosa historia en común na escola e no Grupo Azougue. Persoas como Carlos, Ana, Fernando, Tania Suso, Pedro, Olga, Belén, María Criado ou María González. Moitos estades hoxe aquí, outros non puideron vir, pero ao longo destes anos aportastes o voso toque persoal a tantas e tantas pezas de cante e baile. En todos eles hai algo de todos e todas vos. Hoxe continuamos con este exemplo vivo de tanto talento e vocación con Xota de Oza. Hoxe a min tócame estar aquí, detrás do micro, poñendo voz aos recordos compartidos de centos de mozos e mozas que formamos parte da historia da MUF e do Grupo Azougue ao longo destes 40 anos. Pero falando de historia, non podemos deixar de nomear a Francisco Díaz, Pachico, que hoxe non nos pode acompañar aquí, pero que co seu apoio deixamos de ser unha actividade máis das escolas deportivas e constituímonos como unha escola independente, propia, adicada por completo a practicar, conservar e difundir o noso folclore, tomando a copatroa da cidade por nome, Azougue,
Con Helena a cabeza, botou a andar xa con bailaríns e músicos cada vez máis experimentados. Mozos e mozas que deixaban de ser nenos, que medraban e maduraban xuntos e comenzaban a ser conscientes do valor que tiña o que estaban a facer. Comenzamos a entender que se nós podíamos estar aprendendo estes bailes e estas cancións era grazas aos homes e as mulleres que aprenderon dos seus maiores e se encargaron de trasladar de xeración en xeración o que aprenderan a súa vez dos seus pais, as súas nais e os seus avós. En Azougue pasamos de ser espectadores da tradición a querer ser protagonistas dela. De novo, gracias ao impulso de Helena, que nos propuxo alá polo ano 96 dar un paso máis e atrevernos a facer a nosa propia recollida. E alá fomos, camiño de Ponteceso, ata unha pequena aldea chamada Limiñoa. Alí aprendemos a bailar, cantar e tocar a que probablemente sea a peza insignia de Azougue, a que máis nos emociona, a que nos fai asomar a bágoa, a que encheu as baldas de premios, recoñecementos e aplausos. Pode que sexa unha das máis complexas de bailar e aínda así é esa a que ningunha e ningún de nós quere renunciar nunca. Chega o momento de disfrutar unha vez máis de agarrada, xota e punteada de Limiñoa. Baila con el mamá.
Achéganos moitos recordos. A min, personalmente, ademais da recollida, transpórtame a Tenerife, a primeira gran viaxe que fixemos. Éramos mozas e mozos e o vivimos a tope. Houbo máis saídas, Murcia, Olivenza a 40 grados, antes e despois, pero como aquela, ningunha, porque aquela foi en avión. Nun avión moi grande, ademais. Eso molou un montón. Non nos vamos mentir, pero tivo un pero. Faltaba un micrófono. Porque as viaxes en realidade son en autobús. E non hai viaxe que se tercie sen Helena e o micro. Ríete ti de Cucurella. Co micro pasaba lista, facía de guía turística, cantaba, contaba chistes, animábanos e mesmo obrigábanos a cantar. Repasábamos os detalles das actuacións e das pezas do traxe que debía levar cada un. E como todo non vai ser bailar, ela tamén se encargaba de que non marchasemos sen coñecer os lugares. Museos, parques temáticos, carts e unhas cañas e Coca-Colas tamén. A viaxe estaba adaptada a todas as idades. Ninguén quería perder unha viaxe con ela. A nosa pregunta sempre foi: cando durme? Porque era a primeira a levantarse, a última en deitarse. Disto último, ás veces é certo que nos esquecíamos. Algún susto nos supuxo porque algunha que outra falcatruada tamén tivo que presenciar. Pais e nais, nunca é tarde para que saibades que o que pasa nas viaxes queda nas viaxes. Así, co sorriso posto, que cada un e cada unha viaxe ata aquel lugar dentro ou fora de Galicia no que lle apeteza bailar. Porque nós agora o que vamos a interpretar é Muiñeira de Guimarães. Chega o momento agora de falar da paixón pola tradición e o amor pola ensinanza, porque ademais de ensinarnos a todas e todos a bailar estas pezas, e se por algo destaca a trayectoria profesional de Helena, é pola súa capacidade pedagóxica e divulgativa. Para ensinar hai que aprender, e para aprender hai que investigar. Todo iso fixo, todo iso fai, e todo iso de seguro se querá facer xa sen reloxo, sen presión, máis o seu ritmo. Gracias a esa mirada e esa xenerosidade, hoxe dicimos con orgullo, en Betanzos, que as nosas 4 danzas gremiais seguen vivas. 2 de 4, a dos zapateiros e a dos alfaiates ou xastres viven gracias a ela. O seu estudo, escrito e coreografiado, ao seu ensino paso a paso e o seu empeño costura a costura para evocar da forma máis precisa posible as prendas orixinais coas que o bailaban no século XVI. Con todos e todas vos toca agora disfrutar da danza de xastres.
chegando ao remate. Precisaríamos 4 días de homenaxe para poder cantalo e bailado todo. Seguro que botarás algo en falta. É posible que de elixir ti mesmo o repertorio as pezas fosen outras, e como te entendemos, porque canto costa concentrar neste ratiño o traballo de toda unha vida. Agora vamos dar paso á volta da festa, popurrí de músicas populares nos albores do século XX, que foi grabado en 1928 polos afamados gaiteiros de Soutelo de Montes.
que no tengo para el baño, que es el último este. Bueno, todo cuidado, que es verdad. Cuando sea así, no tienes que estar abajo, ¿sí? A colocación sí, no es igual. No tienes que hacer aguantar el peso. Boas noites, porque parece que a Choiva ao final nos deixou facer este acto aquí no Pasatempo. Espero que os nervios e esta emoción me deixen ler. Hoxe estamos aquí para recoñecer, verbo que según a Real Academia Galega da Lingua é admitir como certo algo e para pôr en valor. Eso de que vos vai falar agora, dentro dos minutiños, María Barral, a nosa alcaldesa, é que é un feito innegable, a labor de Helena neste concello. Pero eu, se me permitides, quero falar doutra Helena, ou da mesma Helena, porque Helena son moitas Helenas dentro dese corpo tan pequeno. Eu, que a coñecín xa fai 12 anos, cando eu aterrizaba nesta vida de concelleira, e que como traballadora, está claro, non teño absolutamente nada que reprocharlle, só agradecer 1000 veces que me fixera a vida tan fácil, e que me entendera tan ben nas centos de conversas que mantivemos nestes anos. Eu vou botar moito de menos a Helena traballadora no que me toca, pero tamén as outras Helenas. Helena é unha muller esencialmente familiar, que ven dunha familia numerosa, que fala co tío do seu fillo, dos seus irmáns, da súa nai. Canto falamos ela máis eu, da súa nai e do meu pai. Do seu home fala pouco, porque vemos moito. Da súa nena, esa cadela que queren como unha máis da familia. Helena é unha muller traballadora, que non entende de facer o mínimo indispensable, que se involucra, que se compromete. Helena é unha muller indecisa, que lle dá voltas ás cousas, que valora todo 200 veces. Helena é unha muller disciplinada, que segue as regras, organizada. E todas esas cousas que é Helena, e moitas máis, as volca no seu día a día, en todas as facetas. A escola e o grupo Azougue é como unha gran familia, con tantos e tantos nenos e non tan nenos. Un espazo onde a Helena os escoitou, onde soubo de todos os seus chismes e segredos, onde os riñeu cando había que facelo e os premiou cando tocaba. Recordaréis sempre esas excursións que tiven o prazer de compartir con eles, dende case morrer de calor en Extremadura, pasando por esa noite en Murcia cantando no comedor do hotel a última en Asturias. Todos eses buses, aprendín cancións do cantaxogos sen ter fillos. Eses chistes, bueno, mellor dos chistes non me vou acordar. Helena é traballadora, centrada en ensinar, en esa labor que teñen as docentes de vocación, na que sen obviar que hai persoas con máis capacidade que outras para bailar, creen firmemente que con traballo e con adicación se pode lograr. E iso demostrou a Helena xeración tras xeración. Helena entende a escola como un centro de superación persoal, como un lugar no que se vai a aprender e a realizar actividades que mostren ao mundo canto estamos traballando e esforzándonos.
a participar en Betanzos en todas as datas, vense xa Nadal, nos Maios, Corpus, Feira Franca, festas patroais. Elena entende a súa escola, a nosa escola, como un centro de convivencia, de aprendizaxe, de participación sen importar a idade e as aptitudes. Basta con que ames o noso folclore e teñas ansias por traballar e aprender. Xa non quedan moitas profesoras de vocación, xa non queda demasiada xente comprometida. Por iso, só podemos darlle as gracias a Elena. E xa para rematar en o persoal, espero que saibas do meu aprecio persoal, que te respeto como profesional, pero moitísimo máis como a persoa, que gracias por escoitarme e por entenderme, gracias por responderme sempre. Este non é un adeus, é un espero verte bailando. Quédome co teu Dani uns meses máis, agora reunirémonos a 2 en vez de a 3, xa non traerás café, ni nos pedirás uns minutiños máis. Pero sempre te terei nos meus mellores recordos da miña etapa como concelleira. Moitas grazas, Elena. Moi boa noite a todas e a todos, especialmente a ti, Elena. Como estás a ver, este non é un día de Galicia como os que organizabas ti. Este é un día de Galicia moi especial que agochaba un recoñecemento feito dende o profundo respecto polo teu traballo durante estos 40 anos ao frente da Escola Municipal de Folclore. Gracias. E sobre todo feito dende un profundo agarimo a ti como directora da escola, a ti como profesora de baile, a ti como compañeira, como traballadora municipal e como persoa. Grazas infinitas a todas as persoas que hoxe estades aquí acompañando a Elena nun día, espero, inesquecible para ti. Especialmente grazas a todas as persoas que o fixestes posible, porque, que o seipas, houbo moitas reunións, moitos ensaios, un grupo de WhatsApp que por días botaba fume, en fin, moito esforzo co único obxectivo, Elena, de organizar algo que estivese á altura e que realmente reflexase a pegada que deixas en tanta e tanta xente. A verdade, non me resulta sinxelo atopar as palabras coas que me gustaría reflexar o infinitamente agradecida que estou. Podería falar, como decían, como nai que leva vinculada a esta escola 16 anos, e tamén como alcaldesa, e nos dous casos sería moi parecida a mensaxe. Grazas. Grazas por entender perfectamente o que é unha escola municipal e saber transmitilo. Grazas por inculcar respecto, paixón e amor polo folclore galego a tantas xeracións de betanceiros e betanceiras. Grazas pola túa implicación absoluta en cada baile, en cada actuación, en cada concurso, en cada viaxe, demostrando a túa ilusión e un compromiso difícil de atopar, e inculcando en cada alumno, en cada alumna, esa ilusión e ese compromiso inquebrantable coa escola e, polo tanto, co Concello de Betanzos. É unha honra e un placer ter compartido contigo tantos e tantos momentos, como nai e como alcaldesa. E por todo iso e por moito máis, e por unha vida enteira dedicada á Escola Municipal de Folclore, remato anunciando algo verdadeiramente importante e que espero que che guste. E póñome seria, Elena. Antonte, a Comisión de Honras e Distincións do Concello de Betanzos acordou por unanimidade de todos os grupos que a Escola Municipal de Folclore de Betanzos, a partir do curso 2026-2027, pase a chamarse Escola Municipal de Folclore Elena Díaz Blanco. Parabéns!
Grazas, Tamara, tamén por este relato de vida, no que nos levaches a todos e a todas aos propios recordos, pero tamén a meternos de cheo nos momentos e anécdotas que non vivimos en primeira persoa, pero hoxe, como se o fixésemos. Gracias a ti, a vos, a todos os bailaríns, se hoxe actuásemos os centos de persoas que pasamos por Azougue e pola MUF durante estes 40 anos sería interminable, imposible. Gracias por ser hoxe a nosa voz e os nosos pasos nesta primeira parte do encontro. De feito, Elena, hai quen queira dedicarche unhas palabras e as que lles tendernos encantadas os micros neste momento. En primer lugar, grazas a vos por asistir neste homenaxe a Elena, esa persoa que leva unha vida inteira dedicada ao folclore e, sobre todo, a ensinarnos a nosa tradición con tanta paixón e entrega. Todo isto naceu de xuntar pequenas ideas que foron collendo forma e que entre todos traballamos e moldeamos ata conseguir todo isto que hoxe aquí está sucedendo. Grazas, pois, a nós, polo esforzo e polos meses de traballo e dedicación, por demostrar unha vez máis que poñéndolle ganas podemos sacar adiante o que sexa, podemos ser un grupo, unha familia. Hoxe somos moitos os que estamos aquí, pero tamén vai por todos eses amigos e compañeiros os que lles encantaría acompañarnos e que hoxe nos mandan toda a súa enerxía e cariño dende lonxe. Tamén aos mestres, toda a nosa formación e todo o que sabemos tamén é gracias a eles, por achegarnos a nosa cultura e sementar en nós o amor pola tradición, que hoxe está máis viva que nunca. Gracias, Daniel, por ser o noso cómplice en cada pequeno paso que fomos dando. A Jacobo, por animarse a bailar despois de tanto tempo, e a Fernando, por querer formar parte deste acto tan especial. Falando de familia, non nos podemos esquecer de Touca, que é a gran beneficiada desta xubilación. Por suposto, agradecemos ao Concello que fixese todo isto posible. Gracias por brindarnos o espacio e darnos os medios e o apoio que precisábamos, facilitando que puidésemos facer o recoñecemento como Elena se merece. E de todos aqueles que montaron o escenario. Grazas a todos os implicados na recolección das fotografías e na creación dos cartéis. Aqueles que crearon o díptico, a Bullo, o irmán de Paula, a artista que diseñou este debuxo tan persoal e único que hoxe moitos levamos na camiseta. A todos os que participaron na creación do discurso. Grazas, moitas grazas. Aos que fixeistes un oco para dedicarlle a isto. Aos que vos animasteis a bailar e tocar de novo despois de tantos anos. E aos que o fixestes por primeira vez na historia. Tamén grazas aos que estades aí sentados, desexando que peza a foliada para poder bailar e tocar un pouco todos xuntos. Xa non queda nada, non vos preocupedes. E por último, darche as grazas a ti, Elena. Grazas polo teu esforzo incansable, polos teus consellos, pola confianza que sempre tiveches en cada un de nós e por ensinarnos que o baile é moito máis que uns pasos, é cultura e é familia. Deixas unha pegada imborrable en todos nós. Os que tivemos a inmensa sorte de aprender a teu lado. Hoxe despedímonos da profesora, pero nunca da persoa nin de todo o que nos deixas. O teu legado seguirá vivo en cada muiñeira, en cada punto e en cada escenario que nos subamos. Desexámoste que esta nova etapa che traia tanta felicidade como a que ti nos regalaches durante todos estes anos. Grazas por facer de nós non só mellor bailaríns e bailarinas, senón mellor persoas. Levaremoste sempre nos nosos pasos e no noso corazón. Esta sempre será a túa casa. Moitas grazas por todo, Elena. Elena, por favor, achégate aquí un momentinho que vamos a darte unhas agasallas. Bueno, primeiro hai uns nenos, creo, ¿no, Carolina? Hai uns nenos que lle queren entregar algo. Onde están? Elena, Varela.
Bueno, voy a leer otra. No hay mucha, ¿no? Hola, Elena. Tu alumna Isabela estoy muy contenta de haberte tenido como profesora todo este tiempo. Aprendí muchas cosas de ti. Te voy a echar mucho de menos. Todo esto que aprendí no lo voy a olvidar nunca. Muchísimas gracias y muchos besos. Y no voy a leer más, ¿eh? Bueno, estamos. Primeiro lugar, o debuxo original destas camisetas para que teñas un recordo deste día. Bueno, non sei se sabes o que é. Vale. É unha pulseira co rosetón da igrexa de Santa María de Azogue, que non se ve, non se ve nada. Moi bonito. E faltache un. E aí tes o rosetón, para que nos leves aí colgadas no peito. Ana estuvo na escuela, ¿eh? Ah, sí, con nosotras. O día da clausura. Fixen de pregoneira o día da feira medieval. E queredes que tamén fale hoxe? Non, non pode ser. Mira, só vou decir unha palabra. Moitísimas gracias por todo, de verdad, moitísimas. Me vou moi contenta de Betanzos. He tenido a gran sorte de traballar lo que me gusta. Entón, he sido unha persona moi feliz. De verdade, me llevo el cariño de todos vos, de toda a xente de Betanzos, de todos mis compañeros, que mis profesores, digo mis profesores en el buen sentido, son los profesores da escola, pero para mí son, como decíais antes, familia tamén, ¿no? Entón, bueno, espero que isto siga adelante, que estoy segura de que sí, que va a seguir, e que sigades traballando moitísimo, e que eu veña aquí a verlo, e lo disfrute como vos. Bueno, moitas gracias por todo, de verdade. Só nos queda dar as gracias a todos. Antes falábamos de primeira parte, porque sí, hai unha segunda parte. Esa segunda parece que vai a ser a millón. Se pensabas que rebatábamos, Elena, equivocabas.
efectivamente, porque todos os que estades aí sentados formades parte, tanto como a nós, desta homenaxe, porque a alma do noso folclore é a espontaneidade e a festa. E hoxe estamos de festa. Poñedevos en pé, estirade as pernas e achegádevos, que dé comenzo a foriada da nosa vida, a foriada adicada a Helena. Comencemos cun clásico desta escola, un indo eu, o camiño de Miseria. Helena, como ti ben dicía recentemente nunha entrevista nun xornal con motivo da lectura do pregón da Feira Franca Medieval, non teñas dúbida de que todos e todas te recordaremos como unha persoa nobre, honesta, boa profesora e boa compañeira, e que deixas en todos nós centos de recordos imborrables. Que comece a festa.